Xa hai gañador da quinta edición do Premio de Literatura Infantil e Xuvenil Carlos Mosteiro. Neste caso, gañadora. O xurado do certame daba a coñecer esta mañá o seu nome. Trátase da escritora María Canosa, a autora ceense cunha ampla traxectoria literaria, con obras tan coñecidas como Crebanoces, Xiana, Nena Pirata ou O día que choveu do revés. Toma o relevo de Xosé Neira Cruz, gañador da pasada edición. A gañadora é María Canosa Blanco, co título de Teño un volcán dentro. É dicir que, bueno, esta xa é a quinta edición, como dixen, na primeira edición tivemos unha gañadora con Patricia Mallo, co título Os Fantóns, e na segunda edición tivemos o gañador a Xosé Antonio Neira Cruz, que temos aquí porque é membro do xurado, co Enigma do baúl pechado. Logo tivemos unha terceira edición na que o premio quedou deserto e o ano pasado pois tamén volveu a gañar Neira Cruz por mor eso que vos había de 5 pisos aos 4 queixos. A obra titulada Teño un volcán dentro foi a mellor valorada polo xurado de entre as 36 presentadas ao certame este ano. Destacar en primeiro lugar a cantidade de orixinais que se presentaron ao concurso, máis dunha trintena de obras de todo tipo, desde álbum ilustrado, a poesía ou propiamente a narrativa. Entre elas salientamos e destacamos a obra de Teño un volcán dentro de María Canosa polo especial tratamento que fai dun protagonista que padece a síndrome de Asperger. É un tratamento dese protagonista con esa discapacidade que non é un tratamento buenista nin maniqueo, senón un tratamento moi realista. E destacar tamén en especial desta novela a especial relación que ten coa súa irmá maior, que prácticamente fai de nai e coidadora e protectora do seu irmán cando comeza a súa andaina nun centro educativo. Dende a organización do certame valoraron de xeito moi positivo o feito de que a gañadora fora unha escritora recoñecida, que se suma así a un elenco de autores tamén destacados, o que lle dá se cabe maior realce ao concurso literario. O premio está dotado con 3.000 euros en metálico e a publicación da obra na colección Árbore da editorial Galaxia.